A cooperativa, en primeiro lugar, o que quero transmitir un poquinho á xente, é realmente a única fórmula empresarial absolutamente democrática, onde rixe o principio dunha persoa un voto. Estamos moi acostumados ás fórmulas capitalistas, estilo sociedade anónima limitada, onde os votos son en función do capital que aportas. A filosofía do ter, canto máis teño, máis poder teño, máis votos teño. Na cooperativa iso non existe. Na cooperativa cada persoa un voto con independencia do capital que cada socio aporta. Entonces, a filosofía realmente o que está centrada na persoa. Son as persoas as que toman as decisións reunidas en asamblea. Realmente, hoxe por hoxe, a única fórmula absolutamente democrática de facer empresa. O sindicato nace por un principio, hai unha disfunción entre o que é o capital que alquila o traballo a un prezo. Entón, cando nace o movimento sindical, nace para defender os intereses dos traballadores que teñen o seu traballo anulado. Ese prezo, ademais, o marca realmente a parte empresarial. Na cooperativa iso non existe. Na cooperativa eres ao mesmo tempo propietario e traballador da cooperativa. Por moitas formas de cooperativismo. Eu pertenzo a Unión de Cooperativas que agrupamos cooperativas de traballo social, onde as persoas son ao mesmo tempo traballadoras, pero propietarias da empresa. Polo tanto, non ten moito sentido esa loita capital contra traballo, porque eu son ao mesmo tempo traballador e socio da cooperativa. É unha fórmula antiga, de feito vendo o socialismo utópico, unha derivación do socialismo utópico. Que pasa? Que, primeiro, non interesa moito divulgar a fórmula, é unha fórmula que se escapa do que estamos acostumados, e logo, eu creo que en todo o proceso formativo educativo non nos forman para cooperar con ninguén. Forman para o traballo individual, para o traballo en competencia, hasta faina da moda era a competitividade. Nos cooperativos non somos competitivos, somos cooperativos. Entón, eu creo que non estamos ainda preparados para asumir ese rol de cooperación. Hai iniciativas cooperativas moi interesantes de consumo consciente e responsable, por exemplo, aquí en Coruña temos unha, que é Foca Miñoca, en Ferrol está Xoaniña. Hai un movimento cooperativo, eu creo que incipiente en algúns ámbitos, que pode ter moito recorrido e moito interés. Que alegrame moito de que isto se puxera en marcha, de fora sobre todo a xente nova que o puxera en marcha, e que teño plena confianza en que sí, que se recupere a palabra, que se recupere a participación cidadá, que metas un papel nunha urna cada 4 anos está un poquinho lonxe do que debe ser unha toma de participación na vida plena como cidadá. Francamente, eu personalmente non me sinto representado por iso e espero que isto teña recorrido. Nada máis, era o que vos quería transmitir, que hai unha fórmula empresarial que está aí, que é democrática, que existe, que está regulada e que está ao dispor das persoas que queran promover, emprender e que con moito gusto, a través das entidades representativas do cooperativismo, estamos ao vosso dispor para axudarvos no que faga falta ou para informarvos. Moitas grazas.